Programa ofrecido por Grupo Quinta, Electrodomésticos Barcala, Serga, Abelas Ailas, Construcciones Aval, Estación de Servicio Carlou e Grupo J. Rey Asesores. Dende Galicia e para os 4 continentes, Extrugasa, a empresa líder en fabricación e acabado de perfilería de aluminio. Extrugasa fabrica e comercializa para a construcción, arquitectura e automoción perfis de aluminio con certificados de calidade internacionais. Extrugasa, moi cerca de ti. Grupo Quinta. Todos los electrodomésticos que necesitas están en Barcala 121, en Boiro. Ampla selección en electrónica. Enche o teu fogar de deseño e funcionalidade coa gama de cociñas Santos. Barcala 121. Cociñas e electrodomésticos para gozar do teu fogar. Distribuidor oficial Miele. Encima de Vila, Boiro. Calquera ocasión é boa para gozar dos licores Abelas Ailas. Licores, cremas de licor e aguardente para tomar só ou en compañía ou para un agasallo original. Dende os máis tradicionais ata os novos crema de licor de fresa, mojito ou arroz con leite. Consulta o teu distribuidor máis cercano no teléfono 981 82 05 95. Déixate envolver polos exquisitos sabores de Licores Abelas Ailas. Produtos galegos. Magnífica oportunidade de inversión na zona millor comunicada e con grande expansión no Mosteiro. Aproveita esta oportunidade única. Concerta visita ou reserva no 986 71 52 36. Promove San Aero coa garantía de construcciones Aval S.A. Mosteiro, Meis. En Carlou, en Boiro, modernizamos as nosas instalacións e engadimos un novo servizo para os nosos clientes, Gas GLP, o combustible máis económico e ecolóxico. Adaptamos o teu coche de gasolina GLP no noso taller. Consúltanos. Ademais, próximamente Gasóleo B, aditivo AdBlue a granel para camións e todos os servizos de taller de sempre. Estación de servizo Carlou. Todo pro cuidado do teu vehículo nun só lugar. Cima de Vila, Boiro. Valoras ben o teu tempo? O teu traballo? A túa familia? A túa saúde? O teu benestar? Necesito axuda especializada. Quero profesionais serios e de confianza. Para todo, Grupo J. Rey Asesores. De confianza. Señoras, señores, amigos e amigas, benvidos. Gracias por elexirnos a que empeza unha nova edición de Pleno Aberto. Hoxe tenemos moito de mar e moito de viño. Teremos Marco presidente, recén estrenado presidente da Federación Gallega de Confrarías. Ele é o patrón maior de Porto do Son, Tomás Fajardo. Estará connosco para falar da folla de ruta desta nova etapa que se inicia e estos 4 anos que quedan por diante. De todo o sector do mar falaremos e de como vai enfocar esta legislatura no seu novo cargo. Estará connosco o presidente do Grupo Terras Gauda, José María Fonseca. Moito que falar da DO Rías Baixas, pero moito que falar do resto das empresas do grupo. Entre eles está a primeira conserveira de vexetais de Galicia, que é a Rosaleira. Están, lóxicamente, cas bodegas que teñen no exterior, porque a DO Rías Baixas ou as bodegas da DO Rías Baixas buscan reforzarse principalmente nos viños tintos fora da nosa comunidade autónoma coas variedades e as viños que máis triunfan. E abrimos este turno de entrevistas
co tamén recén estrenado, porque casi todos están agora, fai un mes e pico que se celebraron as eleccións por primeira vez conxuntas no mar aos patróns das 63 cofradías. Ele é o patrón da cofradía de Carril e presidente da agrupación de parquistas. José Luis Villanueva, benvido, como estamos? Boas tardes. Ben. Bueno, decía eu que están todos, ahora hai que decir que todos estades estrenadiños no cargo. Primeira cuestión, como valora este proceso electoral que é a primeira vez na historia que se fai conxunto e que ven a estabilizar e a poñer no punto cero hasta os 4 anos, a regular todas as... Xa iba sendo hora de que se convocaran eleccións, había 8 anos sin eleccións. Entonces, pues bueno, os patróns anteriores que había e que saliron reelexidos, dáselle unha lectura fácil, non? Evidentemente, fixeron ben, senón non volverían a ser reelexidos. O resto, pois, que somos novos no cargo, pois, uns porque estaban cansados e outros pois, porque non nos elixeu sin máis o seu electorado, pois, aquí estamos. Bueno, José Luis Villanueva era coñecido e é coñecido como presidente da agrupación de parquistas de Carril, que xa leva uns cuantos anos. Ahora, ademais deso, é patrón maior da cofradía de Carril. Isto supón un cambio, supón, digamos que unha maior responsabilidade para vostede e nos seus roces ou nas súas polémicas coas diferentes administracións e principalmente coa Consellería do Mar? Bueno, que a Consellería do Mar non supón roce, senón ten que supor todo o contrario. Nós, tanto desde a agrupación de parquistas como o que desde a cofradía, temos que tratar de que a Consellería do Mar e as demás institucións, pois con elas ter boa relación. É básico, é esencial. Pero non sempre foi así. Non foi sempre así, non entendemos o porqué, porque a día de hoxe as cousas continúan así, non exactamente igual, pero casi. Bueno, logo falamos un poquinho máis delo, pero solo con esta cuestión, este proceso electoral, o último que foi para todas, para 63 cofradías, borra aquel proceso que chegou incluso a pasarse aquelas denuncias que hubo nas eleccións de xuño con respecto á agrupación de parquistas. Que situación queda aquelas demandas, aquelas denuncias? Non borra nada porque, a ver, debera borralo e aquí, pois, é evidente cal é a situación e é evidente que o cambio que hubo e, por tanto, deberase de borrar. Sin embargo, as cousas non son así de sencillas. Hubo denuncias e, cando se chega aos xulgados, pois, lóxicamente, eso xa non hai marcha atrás, hai que seguir o trámite. E, por tanto, pois, bueno, eso está todavía aí. Esperemos que haxa sentido común e que as cousas non cheguen máis alá que do que é a primeira estancia. Bueno, facemos unha foto, primeiro, de como está a situación e como está a cofradía de Carril, que é a cofradía de Santiago Apóstol. Me refiero á situación económica, facturación, número de socios. Denos unha foto para a audiencia. A ver, a cofradía de Carril, económicamente, eu creo que de toda a ría da Arousa é das máis solventes a día de hoxe, tal e como se encontra a situación económica. Evidentemente está pasando unha crise a que non está acostumbrada, traballa co seu propio diñeiro, sempre foi así, pero a merma do berberecho, a desaparición, que non desapareceu solamente nos lombos dulla, sino que tamén desapareceu dos propios parques. As riadas e enfermedades que está a sufrir pois a produción, pois evidentemente, por poñerche un dato, o ano pasado por estas datas, pois eran 6 millóns de euros os que habría facturados e este ano pois estamos en 2. É considerable, non? En canto ao número de socios, anda polos 500 socios aproximadamente, dos que a agrupación de parquistas pois ten polo orden de uns 400. Entonces, pois, eu penso que tamén é significativo e moito a agrupación de parquistas foi a que promoveu que houbera en todo Galicia eleccións, ao final de todo, pois eso é así. A agrupación de parquistas protexeu a cofradía hasta aquí e vai nos seguir facendo. É o motor económico, os parquistas son o motor económico da cofradía de Carril. É unha cofradía distinta ás do resto de todo Galicia. O 90%
dos seus produtores son precisamente parquistas. Isto non ocorre no resto das cofradías de todo Galicia. Entonces eu penso que é bastante significativo, é bastante peculiar a cofradía de Carril. 400 parquistas aproximadamente, e parques de cultivo? Pois algo así como uns 1.300. E máis de 650 familias que viven directamente dos parques de cultivo. Isto ten moitísima importancia porque, e ademais, vostede creo que o ten dito públicamente máis de unha vez, que é a primeira empresa do municipio de Vilagarcía, non? Pois sí, ademais con unha riqueza repartida así entre 600 familias, pois traballamos os parquistas de Carril algo menos de 1 millón de metros cuadrados e creo que somos un exemplo non solamente para Galicia, sino para toda España. Non creo que haxa en ningunha outra parte de Europa tal aproveitamento do leito marino como é o de Carril. Os parques de cultivo hai que ter en conta que son artificiais, que hai que mantelos en valor, e con todo isto competimos, está clarísimo, os datos están aí, cos bancos naturales. Isto xa é significativo de por sí, algo se sabe en Carril, unha tradición de tantos anos, algo ten que pesar. Plantilla, con cantos se move a cofradía? Cantos traballadores se move a cofradía? Se move con 8 fixos, creo recordar, máis o persoal alleo que é, o sea, contratado como a vigilancia. Como está o tema e como lle afecta a Carril o tema do furtivismo, o problema do furtivismo, porque isto é un problema? O furtivismo é un problema generalizado, evidentemente, pois é unha lacra que hai que tratar de eliminar, pero o furtivismo tampouco, o sea, ben falado, ben dito, e non é tampouco que moitos din, non é o problema da desaparición do marisco nas rías, sí que contribuye, pero non é realmente a causa fundamental pola cual nos vai mal. O furtivismo é algo que hai que erradicar, hai algo que hai que sentarse encima da mesa e o que hai que dar salida. O furtivismo é, desde o meu punto de vista, é como unha ola a presión que sin válvula rebenta. Esta xente tendrán que integrala, tendrán que darlles unha salida para que non teña que facer precisamente isto. Outros non teñen remedio, está clarísimo. Outros deberían ser declarados como delincuentes, pero non é o caso de todos. Non todos. Nin a maioría, nin unha cuarta parte, nin unha parte significativa tampouco o que é no furtivismo. O organizado violento o que comercializa o produto contaminado, sin garantías. Efectivamente, o comprador, o que comercializa, o que esclaviza a esta xente que está realmente tan necesitada como para facer isto e que lle costa, que non é capaz de conseguir un permes para ir legalmente, ese é o que hai que realmente... O que leva 300 kilos de percebe ao lombo, eso non é para comer, non? Non, nin tampouco o que compra 1000 kilos de ameixas ou de berberechos. Non. Hai un negocio redondo e que está esclavizando e que logo... A baixo coste. E que logo ten que blanquearlo de algún xeito, sabes? O sea, que non, nadie está a favor desas cousas. Isto aí é onde hai que atacar o furtivismo. Eu considero que é aí onde, máis que perseguir ao pobre desgraciado, que a maioría das veces non ten nin para comer, moito menos para pagar a multa. Que capacidade ten a cofradía de Carril e que capacidade teñen o resto das cofradías para asumir a demanda de permes que poida haber e paliar esta situación? A ver, a cofradía de Carril, como outras moitas, teñen parte da súa superficie, eu sei que o que vou dicir é impopular, pero que é así. O marisqueo a pé tense que profesionalizar máis. Por poñerche un exemplo, te acabo de decir que os parquistas explotamos aproximadamente 1 millón de metros cuadrados, algo menos. Somos 650 familias, algo máis. Sin embargo, o marisqueo a pé son polo orden de 70 persoas que o integran e teñen algo máis de 700.000 metros cuadrados. Evidentemente non se explotan todos, pero os teñen en régimen de exclusividade e se foran parquistas estaría, sabes, como un xardín. Estaría hoxe á altura do resto dos son bancos naturais e, por tanto, levarían ventaxa sobre os parques de cultivo incluso. Non sei se a explicación... Enténdeselle moi ben, e ademais me gustaría profundizar nesto porque é sempre unha das cuestións que se poñen en riba da mesa de que as 63 cofradías se teñen que profesionalizar, que os membros e os de marisqueo e os pescadores se teñen que profesionalizar, hai que vender mellor, hai que facer mellor as cousas, organizarse, pero hai un feito clave e é que todos os anos os parquistas de Carril sempre destacástedes
na capacidade productiva e no rendemento económico desde os seus inicios. Claro, porque hai un E entón, espírito... por que non se vos copia no vos sentido? Porque un autónomo do mar, mira, o exemplo te volvo a poñer en carril, marisqueo a pé, marisqueo a flote. A xente que se dedica ao marisqueo a flote ten un espírito máis empresarial, máis autónomo que o mariscador a pé. O mariscador a pé, o que eu vexo non solamente na miña cofradía, sino no resto tamén, e non en todos os elementos, o sea, non en todos os individuos que compoñen, porque hai diferencias e ni siquiera... Nin todas as cofradías, nin todos os bancos. Unhas van mellores que outras, evidentemente. Pero o marisqueo a flote, pois, por exemplo, a parte dun 2 que lle dá a cofradía para axudarnes nos seus... 2%. Sí, un 2% das ventas, eles por propia iniciativa poñen un 4,5 sobre as súas ventas. Eso se invirte en máis produción, o sea, en a compra de máis semilla. No marisqueo a pé, eso non sucede. Para conseguir poñer unha cuota pois de 20 euros ou de 25 euros ao ano é moi complicado, moi difícil. Aí é onde está no concepto que se ten. Estás vendo que está de moda agora, pois bueno, cando non hai que hai unha desgracia destas, como unha riada, merma a produción, se están pedindo axudas á Administración Autonómica, ao ISM, ás institucións, en definitiva, e incluso se está pedindo que non que se le asima de pagar pois a cuota da Seguridade Social. Eso non é un espírito de autónomo. O decretar pois un paro, un cese a propia administración, eso implica pois que de algún xeito se abandone a actividade, e a actividade non se pode abandonar. Os parquistas non o fan. Os parquistas lles morro marisco e teñen que inmediatamente sanear o terreno, traballar, ir aos bancos, pedir diñeiro se non o teñen e invertilo en comprar máis semilla. Como se fora a súa propia empresa. Claro. Cando non ocorre isto no marisqueo a pé nin a flote, sabes? Entonces, aí é onde están as diferencias. Cando se dá un banco en réximen de exclusividade a unha cofradía, pois tendría que haber un proxecto un pouco máis serio e tendría que haber un espírito na xente, unha educación, unha profesionalización. Coa faltiña que nos fai. E que tanto. Ahora mismo hai un problema enorme, ahora mismo, vamos a ver, sabes, coñecido que a famosa Martelia, por lo menos afecta ao berberecho, non se sabe si sí ou si non é a causante da mortandade, pero sí se sabe que está presente, e o feito é que o berberecho está desaparecido. As ameixas do río tamén, me refiero aos lombos do Ulla, non? Entonces o recurso aí está agotado. Se está pensando en a onde vai ir pois a xente que era usuaria deste banco, e tamén de outros, porque tamén no resto dos bancos da ría están pois decaídos de todo, non? Entonces, pois se está pensando si no ISM como se vai a paliar este problema de forma instantánea xa. Sin embargo, non se pensa en que para o ano vamos estar en esta situación ou peor. É dicir, a Consellería, a propia Administración ten unha responsabilidade que é que xestiona, e é que hai que pensar que hai un problema enorme e que para o ano que ven non pode estar isto nesta situación. Hai que cometer accións, hai que facer estudios, hai que emplearse xa agora. E aí é onde boto de menos, onde sinto que estamos abandonados no tema do mar, desde a propia Administración. E ademais, vostedes sufren as consecuencias das diferentes riadas e das aguas porque están aí na desembocadura concretamente do Ulla, e os lombos do Ulla, cando os lombos do Ulla son afectados, vostedes tamén son afectados. Evidentemente. Sin embargo, vostedes se recuperan e teñen a forza como para recuperarse moito mellor, con máis sacrificio, con máis forza, con máis esforzo, pero sin pasar polo que ahora mesmo vostede está poñendo arriba da mesa. E esas son as diferencias, que por que temos o exemplo ao lado e non copiamos o bo. Non o copiamos porque hai demasiados problemas burocráticos. Eu poñoche, por exemplo, a diferencia que hai entre un parquista e tamén pues, un mariscador a pé. Para empezar, si hai que invertir, doi.
hai que ir Pero logo recollemos, claro. Claro, e eso incentiva. Pero depois, para conseguir un permes, se mendiga prácticamente, que é penoso, que hai que chegar a esa situación, pero, sin embargo, logo despois, cando se está dentro, se acude, máis que nada, pois ás baixas á Seguridade Social. É un espírito distinto. É dicir, eu aspiro a ter un parque de cultivo e a vivir del. E outro aspira a estar dentro do sistema e a vivir da Seguridade Social. É un espírito distinto que, mentre non se cambie ese chip, non vai aí. Por unha cuestión de tempo que nos corre máis que do que a mí me gustaría, como se resolve e en que posición está, ou en que situación, minuto de resultado, a demanda para as mariscadoras de AP da zona dos bancos de As Malveiras? A ver, o Banco das Malveiras está prácticamente resolto en canto á cofradía. A Xunta Xeral xa acordou que o vai seguir explotando marisqueo a flote, que o xa o ven xestionando nos últimos anos e o ven facendo ben e con perspectivas de moitísimo futuro, donde incrementará incluso os números de permes ano en función de como lles vaya indo, non? Non temos previsto desde a cofradía, ou polo menos da Xunta Xeral, que se vai a ter outro uso. Outra cousa é despois a Consellería que é que ten a última palabra e que o admita, porque isto ten que pasar o filtro da cofradía e logo pois o da propia administración. Esa queixa de que esas mariscadoras non sacan para comer 200 euros, que apenas chegan de media. Bueno, como se resolven as dúas tensións, os dous problemas? A ver, é que o que non se pode desvestir un santo para vestir outro. Unha vez que acabasen coas malveiras, pois deixarían terra queimada outra vez e non sei que estarían pedindo. Que non son todas, que é un grupiño nada máis. Eu sinto un enorme respeto, teño que dicilo, polas mariscadoras. E hai xente aí que é encantadora, e xente que canto me gustaría a min, eu manifestei a todas, pero bueno, poder botarlles unha man e estou con elas hasta o final, hasta onde falla falta. Ou non me chamo José Luis, ou o marisqueo a pé se reconduce e viven dignamente del, porque un patrón maior non pode pensar de outro xeito, sabes? Entonces, espero que as que foron, ou os que foron, que non solamente son as que foron, son tamén algúns, que esperan, que van buscando pois vivir das baixas e da Seguridade Social, que reconduzcan a esa conducta e o criterio e que vexan que se pode traballar con dignidade e vivir con dignidade do seu traballo. Bueno, vostedes están como facendo ou non creendo moito no que dice o Intecmar e a través da Universidade de Santiago buscan contraste nos informes sobre a cantidade de plomo no relojito. Por que e como está esta situación ou como a ve o patrón maior de Carril? A ver, esta é unha situación que xa eu creo que hai anos. Teño que dicir que, vamos a ver, a miña experiencia no mar non se reduce solamente a parquista. Prácticamente nací no mar, desde neno, de pequeno hecho de todo, nací no Cabadelo, por decirlo de algún sitio. A ver, o relojito era unha especie acompañante de moi pouco valor, pero que o mariñeiro lle servía para cubrir gastos, polo menos sacar a embarcación ao mar. Bien, cando se prohibeu, porque tiña plomo, en problema de sanidade, se entende perfectamente e está xustificado. Pero o que non está xustificado é que a administración o abandonara aí e aí se quedara, e que a día de hoxe teña os bancos de Ameixa invadidos de relojito por non haber tomado medidas que propiciaran que os bancos estuvesen en valor. Hoxe nos encontramos con que un mariñeiro dá unha rañada antes era de Ameixas, ahora de relojitos que non sirven para vender. Ante esta situación, nós, cando vimos que non había marisco nos lombos do Ullo, que é o principal banco de marisco da ría, pois puxemos encima da mesa a posibilidade de analizalo nós por a nosa conta e ver como estaba. A sorpresa foi moi grata, porque tendo en conta os valores que legais para comercializalo, que está en 1,5, a media do mostraxe que nos fixo a Universidade de Santiago, pois estaba moi por debaixo deses niveles. Con todo isto non quere dicir nada, que quen ten que facer é a propia administración. Nos mandamos á administración para que os viran e os contrastaran. E o que nos sorprende
O que nos sorprende é que pasado máis de un mes, pois bueno, non se haya feito máis que un simple análisis que, polo visto, é coincidente cos nosos, e o que non comprendo, aí é onde hai a discrepancia, é que se é coincidente cos nosos non este por debaixo tamén do nivel exigido para poder comercializalo. De todas formas, mo ten que contar, mo ten que decir e mo ten que explicar a propia Administración, a Consellería do Mar. En eso quedamos na última reunión que tuvemos todos os patróns. De todos os xeitos, me sorprende, e aí me decepciona a Consellería, porque non fixo absolutamente nada. Depois de coñecer os nosos resultados, isto abreu o 1 de octubre, está todo máis que contrastado e non hai ningún plan. Eso é o que nos contestou a todos os patróns, a Conselleira, o Secretario Xeral do Mar e tamén a Directora de Estructuras. Entonces, pois vamos a ver, eso a min realmente me senta mal e me defrauda, porque entendemos que está caendo, o Intesmar tiña que estar facendo os seus deberes e darlle prioridade ao que lle ten que dar. E non o fixo. Entonces, se nos temos que organizar, mal nos vai. Nos podemos dar opinións, pero sabemos que tamén teñen que axudarnos a organizarnos. Bueno, por cuestión de tempo, lonxa, proxecto 1.200.000 euros de axudas, entre elas da Unión Europea. Que non é despreciable. Estamos falando de 200 millóns de pesetas. Efectivamente. Por que non lles gusta o proxecto de subir unha planta proposto pola Xunta de Galicia? Primeiro, espacio insuficiente e unha segunda planta é inviable para poder operar en ela. Nos incrementaría os gastos de forma enorme e non sería operativa. Por lo tanto, vostedes propoñen unha lonxa que ten que crecer en horizontal. Hacia Alameda? Hacia donde queiran a Consellería. Vamos a ver, Antigua fábrica Malveiras? No. Palacito? Podría ser. A ver, a lonxa ten que ter algo que é fundamental, estar próxima ao mar e ser accesible con un barco, a pé de muelle. E o que non pode ser é que se faga unha lonxa nas antiguas Malveiras, que facemos un dragado polos canales por encima dos viveiros e facemos unha obra destas faraónicas, creando un problema incluso medioambiental para chegar co barco ás Malveiras, donde colocamos o resto da infraestructura que parece que a xente se olvida. Eso se carga en furgonetas e camións e teñen que ter un aparcamento. A ver, é que as cousas teñen que ser sensatas. Eu tamén escoitei de por que non se fai no ramal de Villa García. Vamos a ver, claro, se pode facer donde se queira, pero a sensatez ten cabela e a cordura tamén, evidentemente. Que propón a Cofradía? A Cofradía aprobou a Xunta Xeral a miña proposta. A miña proposta foi debatida ali e aprobou con amplia maioría. E é que a lonxa ten que crecer en horizontal e próxima ao mar. Pode ser sobre dentro da dársena do Muelle Novo, ou ben pode ser donde a Administración queira, e que nos dá igual, ou ben na Alameda, a consta da Alameda de Carril. Evidentemente, é que se ten que crecer, pois ten que crecer, e os metros que ocupa, os ocupa. Entón, é que nós, vamos a ver, pensando en que Carril fomos máis alá, non? Primeiro que fixen foi reunir a miña Xunta Xeral e tomar un acordo. Bien, e logo despois, acto seguido, pois convocar as Forzas Vivas de Carril, representantes, para expoñerme o acordo que habíamos tomado. Estas Forzas Vivas que acudiron, estes representantes, o viron ben, o viron viable, e ao final, pois, coincidían con nós de que si a lonxa o que non pode desaparecer de Carril, porque é un motor económico de Carril e é un motor económico prácticamente un servicio importantísimo. Que dá a todos vostedes. Claro, e entonces, pois, se hai que sacrificar a Alameda, pois habría que sacrificala. O noso foi, non estou obligado eu a convocar nin a Asociación de Veciños, nin a NAIDE, ninguna Forza Viva de Carril, nin a nadie. Eu convoquei a quen tiña que convocar, non? E votou quen tiña que votar. Ali non votaron esta xente, porque non tiña que votar tampouco. Pero sí que se acordou que eles iban a divulgar o acordo. Bien, hai proposta formal á Consellería? Hai unha petición de reunión porque estas cousas non se poden plasmar así sin máis en un simple papel e non vamos a facer como a propia Consellería, porque o proxecto da lonxa, a memoria do proxecto son 3 folios, e un é a carátula e o outro é o índice, o sea, pues é que eso non pode ser. Bueno, pero a todo isto hai que ter a obra rematada antes de xuño do ano que ven.
Xa, pero, a ver, non me vale de disculpa, porque desde o 90... Ese prazo que se publicou que a Consellería lle daba de 10 días para que aceptaran ou rexeitaran o proxecto, eso leva a que isto poda quedar, a que se poida perder a subvención? Non o sei, eu falei deste tema ca conselleira e a conselleira me remitiu a outro persoal. E non sei se a conselleira sabe, por eso queremos falar con ela directamente e que ela se implique personalmente no tema. Cal é o papel que debe de xogar ou que está xogando aquí o Concello? O papel que está xogando non o sei, nin o coñezo, o coñecen a través dos medios de comunicación depois da toma de posesión que se había 1.200.000 para ampliar a lonxa, cando o proxecto é de 2009. Hubo 5 anos. A mí me sorprende e me é moi sospeitoso que agora me veñan con esta presa e que me respondan desta maneira. E se vexo as noticias todos os días, cada vez me é máis sospeitoso. Entonces, a ver, non entendo por que se quere agotar o plazo e sabendo que o plazo está aí, que se poden perder 200 millóns. Hai que facer o proxecto, a relación do proxecto, a aprobación, os plazos necesarios que necesita a administración, máis a obra. Se eu teño que firmar non digo mañán, pero digo, vamos. Non, pero se eu digo que se din que teño que firmar a aceptación de algo que nos compromete para toda a vida e que nos vai a arruinar, eu, lóxicamente, o que eu levo á Xunta Xeneral, eu non voto. Eu executo o que a Xunta Xeneral acorda. Unha cuestión de tempo, estamos fora de tempo. Facemos unha ponte ou non, como propoñía o alcalde? De Carril a Cortegada. É un veciño de Vilagarcía, na parroquia de Sobradelo. E esa é unha opción... Como lle afectaría isto aos bancos marisqueiros e, lóxicamente, aos parques? Vamos a ver, se lle afecta aos parques, sí que entonces é cousa da agrupación de parquistas e da cofradía, e aí o falaríamos. En principio, así a priori, sin máis, non me gusta. A oposición política está en contra e vostedes, digamos que desbotan a proposta. Non o sei se a desbotamos ou non, pero en principio así, a bote pronto e tal e como se coñece a noticia, sin máis, pois, parece unha burrada a través, por encima do Camiño do Carro, facer un ponte. O Camiño do Carro é algo que hai que recuperar, non facer un ponte por riba, xa, non? Dúas cuestións nada máis, señor Villanueva, que estamos fora de tempo. Unha, folla de ruta para este mandato, novos 4 anos que lle quedan por diante, donde o ex patrón maior da Cofradía de Carril, Fernando Franco, se queda con vostede na xunta directiva ou na xunta xeral da Cofradía. Vostede que, lóxicamente, asume un cargo máis, aparte de presidente da agrupación, agora patrón maior. Cal é a folla de ruta para estes 4 anos en menos dun minuto? Cal é a loita, cal é o trazado, aparte da lonxa e do que estuvamos falando? Hombre, para empezar, legalizar dunha vez por todas os parques de cultivo, que ese é unha prioridade que levamos 24 anos con eles. Eso é básico e imprescindible, porque eso sí que é realmente o motor económico. Ese é o buque insignia da cofradía. Logo, despois, están os demais sectores que, lóxicamente, necesitan un impulso, e aí vou estar eu e vai estar todo o equipo, e o marisqueo, a flota e a pé ou salo, xa te digo, non me chamo José Luis. Opinión, e se quere pregunta para o presidente da Federación Galega de Cofradías, Tomás Fajardo, que estará despois connosco. O presidente da Federación, Tomás, está convidado hoxe, está invitado a unha reunión precisamente cos parquistas na Cofradía de Carril. Lle agradecemos moito que haya estado connosco, salvo que queira decir algo en 20 segundos do que eu non lle haya preguntado. Está ben, me chamarás outra vez e xa falaremos máis de máis cousas. A ver se legalizamos un día os parques. A ver. Despois de cantos se dixo? 24 anos. 24 anos. Decreto 158. A culpa non queda un solo ou é das... A culpa non sei se é dun solo ou de cantos é. Se, ao final, cantos máis se metan no allo, máis culpables hai. Señor Villanueva, moitísimas gracias. Esta é unha vindeira ocasión. Moitos éxitos que serán vos para todos. Ben, moitas gracias a vos. Nos vamos a publicidade e volvemos e recibimos a José María Fonseca, presidente Grupo Terras Gauda. Non o perdan, será dentro dun instantiño. Hasta ahora mismo.